Que se crea esta idea? Por que os humanos creamos esta idea de que esas personas, esas ánimas non acceden ao máis alá? Pois eu creo que pola teima máis sinxela que temos os seres humanos desde que nacemos. Intentar explicar a morte. O sea, por qué? Que hai máis alá? Nesta noite tenebrosa, chora, soa, vagoenta, imos camiñantes nas noites, aiándonos nas tebras, somos sombras viaxeiras. Ai, que liñas máis bonitas tes. Tes moita sorte. Eu vexo dous nenos, tes dous nenos? Ningún, pois valos ter. Vales ter. Así que conserva e xa verás que vas ser moi feliz, vale? Gracias. Nada. Oye, non creas nada desto, eh? No. Acabamos de probalo á hora de sí, acabamos de probalo á hora de Probamos ahora mismo, ahora mismo, ahora mismo, ahora mismo. Ánimo, forza e condolencias de todo o pobo de Melide. Debido á inmensa catástrofe acontecida no levante español, a dana que xa suma máis dun centenar de vítimas, por favor, faremos un minuto de silencio en recordo de todas elas. De mortos da parroquia é guiada a voz da ánima que máis tempo leva soterrada no camposanto. Asistirán a unha misa nesa fantasmal igrexa que só elas poden ver e está oficiada por un sacerdote tamén soterrado no mesmo camposanto. Non viches, Maruxa, nas noites de inverno andar a estantiga polos matorreiros? Como dis, Carmiña? A estantiga? A estantiga, a estadea, digo, muller, a que chaman os vellos, hostia ou compaña, é que a todos fai medo. Compaña? Algo deso lle escoitei cando era nena ao meu padriño, que na gloria estea. Pois mira, éche cando dende a igrexa saen con moito concerto e os finados fan un modo así como de enterro. Enterro? Ai, cala, Carmiña, que xa me estás metendo algo de medo, muller. Pois como che digo, mira, un enterro con moito silencio, con moitas candeas son que a compaíña soa rouco e quedo. Queira Dios que non atopemos a compaña polo camiño. Pois mira, aínda che digo máis. Seica, entre catro, levan un escano aberto, e nel, xa finado, o que está enfermo. Ai, Carmiña, que os nosos difuntos nos garden, muller. Mira, eu creo, Maruxa, que temos que ir pa casiña. A min dáme o corpo que esta noite non che é unha noite calquera. E mira, polo día de hoxe, o meu padriño, que na gloria estea, dicía sempre: Entre as 9 e as 10, deixa a noite pra quen é. Imos pra casiña. Resurgere mortus in questa parrocchia! Nos, di sonno, surgere! Surge et initium itinere! Chora, soa, baboenta. Imos camiñantes das noites, gaiándonos nas tebras. Somos sombras viaxeiras. Conforme á túa imensa piedade, borra as miñas rebelións. Os penitentes correximos. Purifícame co hisopo e serei limpo. Lávame e serei branqueado. Por iso a xente heina de deixar ben mollada e tamén ben enchoupada. Lávame máis e máis e a miña Nos vamos advertindo aquí, veña, veña, aquí marchando, A casa xa, Señor alcalde, la venia. Hai que pechar, veña, veña para casa todo. Veña para casa, señoras, veña. Ah! Tócache a ti! Non! Sí! Tócache a ti, Portacruz! Polo que me pida Porque. Sacrificio. Alá vai esta dea solermiña, enchendo de rumor o vago outono. Como pingar da area miudiña, do noxo esquecido no abandono. Onde ninguén me soubo dar mornura. Onde ninguén me soubo dar mornura. Foi soedade desconforme adentro e a semente a caír en terra dura. Como hei vivir mañá sen a luz túa? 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 Erguinme e vinte ao regresar á terra, como se aquelo fora todo un soño. Pesado e ti xa foras sempre miña. Pesado e ti xa foras sempre miña. Foi outra vez materno en aloumiño, o bico teu na lingua. E foi de novo, corazón adentro, comprender a existencia e a dozura. Como hei vivir mañá sen a luz túa? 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 Ibi positum est in capella, as ánimas vagan pola fraga da capela. Ai, guardate aquela mira c'è. É que fai chora. É que fai chora. Unha historia espeluznante. E ides ser testemuñas desta lenda, contada tal e como sucedeu hai moitísimos anos en Toques, o pobo veciño. En primicia, para todos vós, o grupo de teatro Charamela, interpretando a lenda fantasma do escribán da casa de Atá. Sí. Pois sí, muller, sí. Eu nacinche na casa de Atá, onde fun caseiro en terceira xeración. E marchei dalí pa a Coruña a servir ao rei. Era o mozo, pero como iba amartaxado co hábito, non podía entrar no inferno. Pero tampouco podía entrar no ceo, porque non o merecía. Pechamos o hábito, escribán. Ah, son o escribán de Atá e quero liberar a miña alma. Rachádeme o hábito, rachádeme o hábito. Non, escribán, non o farei como dis, senón iremos os dous ao inferno, verdad, señor cura? Luz que tanto necesita, señor. Alabado sexa Deus. Alabado sexa Deus. Quia pute principiatio est. Domine, Vente pa aquí. Xa iba por outro lado. Ah! Mire, mire. Apártase de outro mundo. Aparta perversus. Vaite rebelde. Vaite seductor cas túas artimañas e mentiras. Ah! Que a Santa Cruz me ilumine. Servos de E Deus! menos tentes que as túas vaidades. Ve de aquí! No nome de Deus, deixa este lugar para Cristo e dalle descanso a estas almas. Donde está teu Deus? Donde está Cristo? Ah! Ser maligno do outro mundo, ti moras in peccatum, exorcízote non nomine Pater et Filius et Spiritus Sanctus per saecula saeculorum. Ven acá! Veni Creator Spiritus, in nomine Dei Corporis Mysterium, mores mirabilis mentes tuorum visita. Cobarde! Que vamos a juntar en noticias. Toque da campana á igrexa, serán de auga e de vento. Noite da Santa Compaña, ánimas do cemiterio. E como un rezo de pedra facho de luz o cruceiro. Recende o ar as vellas lendas en esas noites de inverno. Dan polas encrucilladas as meigas tras nos debemos. Ánimas que están en pena, rezan ao pé do cruceiro. Na encrucillada da vida, unidos aquí no cruceiro. Lembramos os nosos veciños, Emilio e Teresa, compañeiros. Membros da nosa compañía, en Melide co museo. Sempre na nosa memoria, amigos e bos compañeiros. Entre, enemigo, non entres comigo, que eu estou con Dios e Dios está comigo. Sempre o lema maior, o que morre morto está, de unha vez para sempre xamais. Pasade, almiñas, pasade, que vos hei botar unhas mixiñas. Tócache aquí. O vivo! O vivo! O vivo! Ah! Tócache aquí! Non teño, non teño. 12 rayiños de sol que revende o lema maior. O que morre morto está, de unha vez e por sempre xamais. Vita nostra in caelo. E apareceu unha palomba no castelo. Vivos et in capella. Vita nostra in caelo. Ibi positum est in capella. Veciño, a Santa Compaña! A Santa Compaña! Ai, Dios mío, ai, que foi? Ai, que vergoña, que é aquilo? Ai, veciños, venid aquí. Pregade a San Francisco, pregade a San Francisco, San Francisco, haz que donde hai odio haya amor. San Francisco, óyenos! Donde hai ofensa haya perdón, donde haya duda haya fe. San Francisco, óyenos! Donde hai error haya verdad, donde hai tinieblas haya luz. San Francisco, óyenos! Oh, maestro San Francisco, haz que estas siervas sean consoladas, comprendidas y perdonadas. Oh, maestro San Francisco, conceda a tus siervas que muriendo resucitemos a la vida eterna. Amén. Ah! Ven, San Francisco! Baixa aquí! Ven! Ai, San Francisco, San Francisco, San Francisco. Qui tu creasti pectora, qui diceris paraclitus. Altissimi donum Dei. Fons vivus signis caritas, spirituali. A Santa Compaña! Doce rayiños de sol que reventa o drama maior, o que morre morto está, para vez para sempre xamais. O vivo! O vivo! O vivo! O vivo! Levo Ah! Miña baixa vida, han examinarme de amor. Na tardiña baixa da vida, han examinarme de amor. Se lle digo vivo famento, se sedento vin de beber, según pelo preso a cadea, neste o camiñán que os pedé. Na tardiña baixa da vida, Bueno, judicial, que ni judicial ni municipal, que ven aquí o señor alcalde. Hai que pechar. Hai que pechar. Veña. Pechar, invitades a unhas ou pechamos. Non, señor alcalde. Así me gusta. Aí está. Non hai como facerlle caso á autoridade. As ánimas vagan polo forte. Coa compaña non fagas trato. Tócache a ti, tócache a ti, Doce raíñas de sol. Tócache a ti. Pan teño, pan teño, pan teño. O que morre morto está, dunha vez para sempre xamais. Seguide, amiguiños, seguide, que vos hei botar unhas misiñas, seguide. Deixarse de tanta leña para casa. Sí. Señor alcalde. Pasa por diante, señor alcalde. Ten ganas de pechar os narices. Por favor, vamos a ver. Pero vamos a ver. Esto de estas horas. É usted a dona do local. Vale, xa, señor alcalde. Bueno, calma, calma, calma. Vamos a ver. Vas aí o bar de frente que está o teu primo. Vamos a ver, hombre, vamos a ver. Non. Señor alcalde, por favor. Pechando o bar. Non che dá vergonza. Unha muller. Eu son un mandao. Mercedes, xa sabes que eu son un mandao. Un mandao, claro. Señor alcalde, por favor, faga O sea, anda Santa Compaña por aí. Trae toma un viño, non me peches no local, carai. Tomar un viño, señor alcalde. Sempre igual, señor Vale, pois veña. Vai a Santa Compaña. Pero que sexa a última vez, vale. Vale. Hoxe portaches todo Veña ese viño, veña ese viño. Señor alcalde, usted primeiro, usted primeiro. O vivo! O vivo! Ahora o señor alcalde, que Polo forte. Deambula, rolda calumniosa. Andade de día que a noite é nosa. Ah, no, ese foi outro. Os outros están que peor, eh? Non sei. In itinere concluso! Revertere ad sepulcrum! Somne e cogitare de proximo! Transparentes fantasmas na neboeira, os feitizos do lugar axegan. Pálidos esqueletes en ringleira, nocturnos de difuntos salmeaban. Dollía o corazón o chas chas de oso, arrepiaba o lucir do vagalume. Viñan os mortos, feros, magollosos, en coral melodia. E os rexios sentimentos que en vida deron luz brincadeira aos seus ollos, como as cinzas, as faíscas esquecidas, fosforescían nos ocos das caveiras. Ai, Dios mío. Para que se vea. Ai, ai, ai. Así que, señores e señoras, deixemos aos mortos descansar e vaiámonos para as nosas casas, que esta noite de agoiros é mellor pasala ao calor do fogar. Lástima da luz eléctrica, que acabou cos paseos clandestinos destos seres do alén. E xa se sabe, como decía meu avó, entre as 9 e as 10, deixa a noite para quen é. Non facía falta. Patata, patata.